Este próximo día 11 nos diario celebra o seu número 1000. Son 4 anos nos que nos fomos guiando basicamente por tres premisas que eran as tres premisas de partida, que este era un proxecto posible, que era un proxecto necesario e sobre todo que é un proxecto que depende só de nós, que cando digo de nós, quero dicir das leitoras e dos leitores, dos suscriptores, da publicidade, porque é un proxecto que non depende de ningún grande grupo empresarial, senón que é un proxecto que deriva e que se debe exclusivamente a todas as persoas que o apoian. 1000 xa é unha cifra importante, verdade? 1000 é unha cifra moi importante e para nós é, en todo caso, un punto é seguido. É dicir, nós cando saímos aí o 2 de xaneiro de 2021, pois naquel editorial daquel primeiro número dicíase precisamente que viñamos para ficar, que viñamos para quedar, e esa é a nosa intención, contribuir a formar un sistema informativo galego que defenda os intereses galegos e que se poida xestionar exclusivamente desde aquí, que ollemos o mundo desde Galiza. Moi ben, a filosofía cale? Pois a filosofía basicamente é que non, digamos que o galego, o sea, estamos vivindo un momento, ou polo menos dice que os xornais en papel están en crise. Sin embargo, na Galiza hai 12 cabeceiras de periódicos en papel e as 12 son en castelán. Por lo tanto, nós pensamos que estexa ou non estexa en crise, mentres haxa un periódico en castelán, temos dereito como pobo a ter tamén un periódico en galego que informe desde aquí e que nos ofreza a nosa visión do mundo, sin que sexa mellor nin peor que a dos demais, senón que simplemente é unha visión diferente, unha visión que queremos presentar desde aquí, desde nós propios. Moitísimas grazas. Vale, pues venga. Nos Diario nace en xaneiro de 2020, despois de que Sermos Galiza, o semanario que aínda día doxe sae o sábado xunto co Diario, cumprise 5 anos. Unha vez que cumpre 5 anos, Sermos Galiza, se miramos atrás, pois nace en 2012. Nese momento do 5º aniversario, o Consello de Administración de Sermos Galiza S.A., que é a empresa editora, di que hai que dar un paso máis alá, que hai que ofrecer pois un xornalismo diario en papel. Mais é certo que fixeron os seus cálculos para que isto non caese en saco roto ou que fose unha aventura que do día para mañá tivese que pechar ou nin nada polo estilo. Entón, marcouse o obxectivo de conseguir 3000 suscripcións para poder lanzar o diario en papel. E así foi, conseguironse as 3000 suscripcións aproximadamente nun ano onde estivemos percorrendo todas as comarcas. O 2 de xaneiro de 2020 nos Diario vía luz. Moi ben, estades contentos? Sí, claro, moito, sí. Facemos o número 1000, o 11 de novembro, estamos facendo toda unha serie de actos tamén que nos están levando por distintos puntos do país. Imos publicar un especial o sábado día 11. Sí, a acollida está sendo moi boa. Estamos tratando de ser máis, de agrandar a nosa base, porque o noso modelo de financiamento está baseado basicamente nas suscripcións das persoas que son as que fan posible un proxecto así e que podamos facer xornalismo coas mans libres e sen ningún tipo de mordazas, un xornalismo valente. Pois veña, convido os teus próximos lectores. Pois por suposto que as nosas fiestras están completamente abertas. Se o que che gusta é un xornalismo desacomplexado, un xornalismo independente, un xornalismo que só renda contas perante as súas lectoras e lectores, que non siga un modelo clientelar nin marcado polas subvencións, sino todo o contrario, pois esta é a túa casa. Moitísimas gracias, María. Nada, grazas a